Boa tarde a todos e a todas. Damos comezo ao pleno do día 7 do 5 do 26 coa seguinte orde do día. Parte resolutiva, punto número 1. Te escoito máis a ti que a mí. A aprobación se procede das actas da sesión ordinaria do 1 do 4 do 2026 e da sesión extraordinaria urxente do 20 do 4 do 26. Non hai nada, queda aprobada. Punto número 2. A aprobación se procede da incoación de expediente de deslinde de terreo no lugar de Vistalegre, proposta 2025/G006/000-130. Paso a palabra ao concelleiro de Urbanismo. Boa tarde. Como xa se explicou na comisión, hai dous veciños, un veciño e unha veciña de Fene, que teñen instado a este Concello a declarar un ben de dominio público a dúas parcelas catastrais existentes no noso Concello. Unha historia que ven de unha licencia de obra de 1975, que en 1975 se lle deu a primeira ocupación e que nunca chegou a efectivizarse a cesión dunha parte dos viais que colindan no edificio. Logo de un proceso bastante arduo, a cuestión acaba no xulgado contencioso administrativo, que lles dá razón parcialmente e que nos indica que o Concello ten que deslindar desas dúas parcelas cal é a parte que efectivamente é dominio público, pasa a ser dominio público municipal, e a proposta que se trae é esa, precisamente, aprobar a incoación dun expediente de deslinde do ben inmoble situado entre as parcelas de referencias catastrais, non as enumero, que están aí no expediente, situado en Avenida de Conces Fene, con a superficie total de 335,21 metros cuadrados, cos lindeiros e definición xeométrica mediante coordenadas co sistema de referencia ETRS 89/UTM, establecidos no informe técnico do 20 do 4 do 26, asinado pola arquitecta municipal Beatriz Álvarez Fontela, que obra no expediente. O deslinde practicarase materialmente ás 12 horas do día hábil que resulte unha vez transcorridos 60 días a contar dende o seguinte ao que se publique o anuncio deste acordo, levantando a correspondente acta que se incorporará ao expediente. Segundo, notificar este acordo a Emilio Boado Mosquera e a Pilar Pazos García, aos donos das leiras lindeiras e aos titulares de outros dereitos reais constituídos sobre as mesmas, e a publicar un edicto no Boletín Oficial da Provincia e Tabuleiro de Anuncios do Concello con indicación de que as persoas interesadas poderán presentar ante esta corporación cantos documentos estimen conducentes á proba e defensa dos seus dereitos ata os 20 días anteriores ao comenzo das operacións. Transcorrido de bendito prazo, non se admitirá documento nin alegación ninguna. Terceiro, dende o día en que vence o prazo de presentación até o anterior ao sinalado para iniciar o deslinde, a Corporación acordará o pertinente respecto aos documentos e demais probas. Cuarto, de non haber alegacións, a Alcaldía ordenará o apeo da leira, o cal consistirá en fixar con precisión os lindeiros da leira e estender a acta de deslinde. Quinto, iniciado o procedemento administrativo de deslinde, non procederá a instarse procedemento xudicial con igual pretensión, nin se admitirán interdictos sobre o estado posesorio das leiras mentras non se leva a cabo de bandito deslinde. É dicir, que unha vez que pasado todo este trámite, non habendo outra cuestión a tratar por este pleno, o terreo pasará a ser efectivamente de titularidade municipal. Partido Popular. Bueno, nos en relación con este punto que se trae ao pleno, nos gustaría que por parte do Goberno municipal se nos aclarasen e se nos respondesen algunhas preguntas en relación con este expediente. Si ben é certo que o 6 de outubro do ano 2022 se trouxo o pleno dese día
a desternación da declaración do ben de dominio público desa parcela que pedían estes dous veciños de Fene. Naquel momento viñan parado por un informe técnico, un informe xurídico, e como ben explicaba naquel pleno, o concelleiro de urbanismo, pois a documentación decía que estaba mal feito, porque era, bueno, outros anos cando se fixera a construción, polo tema das cesións, bueno, que somos todos conocedores, pero que a propiedade non podía ser de dominio público. Sin embargo, a nosa pregunta é a seguinte: eso era día 6 de outubro. Como pode ser, lendo o informe de Secretaría, como pode ser que o día que a finais de outubro dese mismo ano do 2022, principios de novembro do ano 2022, aparecera unha documentación, e unha documentación en concreto coa realización e cesión das beirarrúas e desa estrada, na que é determinante neste pleito. Iso foi en novembro do ano 2022, con unha orden por parte da Secretaría Municipal que se lle remitise toda a información que constara no Concello. A pregunta é a seguinte: como ustedes permiten que os veciños de Fene, que o 29 de novembro de 2022, o sea, 20 días despois de que aparecera toda esa documentación, presentan un recurso de reposición e o Concello, pola súa desidia, non resolve ese recurso de reposición? E máis, é que obligan a estos señores que soliciten o silencio administrativo para poder acudir aos xuzgados. E ustedes nos los traen aquí, ustedes, o Bloque Nacionalista Galego, nun pleno que se celebrou en marzo do ano 2023, cando ustedes xa eran coñecedores de toda esta documentación. A pregunta é a seguinte: que pasou aquí? Como é posible que tendo unha documentación que acredite o que están demandando os veciños de Fene, se lles obligue a recurrir á xustiza cos costes que elo lle supón, cando vostedes xa eran conscientes de que existía esa documentación? No pleno de outubro, do 6 de outubro do ano 2022, non. Pero según este informe e o informe que firma a responsable do arquivo, entre finais de outubro de 2022 e principios de novembro de 2022, ustedes xa dispoñían da información enriba da mesa. Deixáronos que presentaran un recurso de reposición. E ainda por riba, non solamente os engañan a eles, sino que engañan os restos das formacións políticas e que estamos aquí representando os veciños de Fene. E os obligan a ir a ese contencioso xulgado que lle dá a razón en función á documentación que ustedes xa tiñan nesa man. Entón, nos gustaría que nos explicasen que pasou. Que pasou? Como permiten eso? Como veñen aquí a decirnos eso? Porque nos podemos entender a inactividade da administración e que o cidadán ten unha serie de medios para acudir aos xulgados, entre eles solicitar do órgano competente que declare o silencio administrativo para poder acudir. Pero que vostedes que trouxeron ese punto da orden do día ao pleno xa as coñecían e non rectificaron. Que nos den algunha explicación. E a maior abundamento. A sentenza é do 4 de decembro do ano 2024. Estamos, non foi recurrida, foi firme, vamos a poñer que fora firme en febreiro do ano 2025. Estamos en maio do ano 2026. Explíquenos usted un pouco por cal é a explicación para chegar a este punto. Partido Socialista. No Grupo Socialista estamos a favor, obviamente, de que se aplique a lei. Hai que facer ese deslinde por decisión xurídica e non hai nada máis que decir. Sin embargo, queríamos engadir que aproveiten para retirar un poste de telégrafos que está ali no medio desa parte que hai que facer o deslinde, que está sen uso e que ten uns cables que non van a ninguna parte. Mire, 1975. Entón, claro, se fora fácil, xa o tiñan feito. Se fora fácil, xa estaba feito por calquer corporación anterior, o cal indica que non é fácil. E vamos a empezar polo final. Efectivamente, levou ano e pico traer isto ao pleno por diferentes motivos. Un deles, a falta
de constancia na oficina técnica. Un técnico municipal que pudera informar eso. E é unha cuestión tamén de prioridades nos traballos que se desenvolven no Departamento de Urbanismo. Son conscientes perfectamente a rotación altísima que tivo o Departamento e que ten, desafortunadamente, a pesar de sacar as plazas fixas, a pesar de ser cubertas e gañadas por funcionarios que despois renuncian a estar aquí por diferentes motivos, todos lexítimos, pero que debilitan a nosa capacidade de respostar. Con todo, está respostado. Satisfacemos a demanda destes veciños histórica xa, teñen razón, non seremos conscientes de que tiñan razón, pero unha cousa é ter razón moral, ter razón ética, porque o edificio ven de unha metedura de zoca do ano 72 ou do ano 73, é dicir, non é algo actual, é algo de máis de fai 53 anos, que se lle dá a licencia de primeira ocupación o 20 de novembro de 1975, absolutamente fraudulenta, aquela primeira ocupación, só hai que ver o expediente. Entón, claro, todo o que nace con tantos problemas, efectivamente, é complexo de resolver. Eu, da cuestión puramente administrativa dos tempos e das resolucións que se foi adoptando este Concello, todas foron conducentes a que, afortunadamente, poderamos chegar a este final, que se puidera determinar, ademais, cunha sentenza firme, e, despois deste proceso non recurrible, de que iso pasa a ser un dominio público municipal. En canto ao procedimento puro e duro e os prazos e o expediente, eu creo que pode a secretaria perfectamente explicar, se o considera, as interioridades do documento, que eu creo que non é a cuestión de fondo. A cuestión de fondo é se somos capaces de traer isto ao pleno, afortunadamente, e resolvelo, que é o que non se fixo nos últimos 50 anos, que é determinar que esta parcela é municipal. Partido Popular. Mire, o do ano 75, a metedura de zoca, xa non lo explicou no pleno aquel de outubro do ano 2022. O entendemos, o compartimos. Era como no ano 2011, chegabas aquí ao Concello a gobernar e non había ninguna triste cesión. Había nun papel, firma tacha, fulanito el carracha. Punto. Entende? Pero non se facían as cesións e tal que se empezaron a facer do ano 2011. Non no ano 75, no ano 2011. Si no ano 2011 estábamos así, non me quero imaginar como estaríamos no 75. Igual, en algunhas circunstancias, mellor. O respecto das licencias de urbanismo. Eso xa o sabemos. No pleno de outubro xa limos os informes xurídicos, pero usted o que non me está contestando, e cando di usted, chegaron a este final porque o que estamos buscando lle a solución. Non, chegamos a este final porque estes señores tuveron que verse obligados en ir a un xuzgado cos costes que lle supón a estes señores que tuveron que asumir, cando previamente, non a que se ditara a sentencia, non a que se remitira o expediente, previamente a que estes señores presentaran o recurso de reposición, que é o primeiro recurso que se presenta frente á resolución do Pleno, según este informe de Secretaría, non do Partido Popular, non destes señores, vostedes xa tiñan toda esta documentación. O día aquí. A documentación se remitiu entre o 31 de outubro de 2022 e o 8 de novembro de 2022. E estes señores presentan o recurso de reposición en tempo e forma, deduzco, o 29 de novembro, 20 días despois. Como vostedes, que é o que usted non me está contestando, sabendo, eu non lle digo que usted nos engañara a nos, a esos señores, o día 6 de outubro do ano 2022, porque usted se ampara nos informes xurídicos e técnicos. Pero que usted, cando estes señores presentan, vostedes presentan este recurso de reposición, xa eran coñecedores de que existía esta documentación. Pero lonxe de resolverlle, obligan a estes señores a que presenten unha desestimación, unha solicitud de silencio positivo. E naquel pleno, pola súa parte, nin pola do anterior alcalde, digo pola súa parte porque era concelleiro de urbanismo, creo, non nos deron ninguna explicación. Mira, vamos ya dar o silencio administrativo, pero resulta que apareceu unha documentación que estábamos pendientes de estudiar, No, o emitiron totalmente. E agora, aquí consta o que acabo de ler.
que o tiñan todo. E esa mesma documentación do 8 de novembro do ano 2022 foron a que ustedes lle remitiron ao xulgado. E en base a eso, o xulgado resolve e o considera un ben de dominio público. Ora ben, é certo, non se pode meter no deslinde porque outro procedimento, bla, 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 bla. En eso non estamos, que é o que estamos aquí agora, na segunda pretensión. Que non me contestou esa pregunta, non me diga que me ten que decir non sei se lle pode contestar a señora secretaria, e que a señora secretaria que me vai contestar, mire, que o recurso de xerencia administrativo tes que pedir para tal, non sei que me pode contestar. A pregunta é a seguinte: como a señora secretaria vai a responder dunha responsabilidade de xestión política? Home, aquí di que os informes costan, o sea, a documentación costa desde o ano do 8 de novembro de 2022, como ustedes chegan a permitir que uns señores se vexan abocados a ir a un xulgado? Esa é a pregunta, porque, mire, lle vou dicir unha cousa. O pleno este de marzo do ano 2023, no que lle declaran o silencio administrativo, se xa os tiñan aí entre mans que podían amañar isto, pois podían chamar a estes señores que se cansaron de vir aquí ao pleno e dicir que o iban a resolver. A pregunta é, eu creo que é moi clara. Si en base a esta documentación é polo que se considera ben de dominio público, si en base a esta documentación que xa se dispoñía, por que permitiron vostedes ese bagaxe xudicial deses dos veciños de Fene? É simplemente esa é a pregunta. Non me fale, perdone que yo diga, do ano 75, que entendemos, no ano 2011 había tamén, lle compro tamén o último que me di do ano pico polo movimento que hubo tal, esas dos preguntas xa me estén contestados, pero que esta non. Eso é moi fácil. Vostede veu o expediente, veu de que constan a documentación que aparece. O que figura son unhas obras do POS onde se urbaniza a Avenida de Conces, onde hai cesións de algún constructor e se fan unhas beiras rúas. E entre elas se fan esas. Pero eso tampouco acredita a titularidade pública deso. O que pasa é que cando se fan esas beiras rúas, ninguén se opón á súa construcción. Mire o expediente. Non hai nada en relación a eso. Entón, ao xuiz, iso que lle dá de pé para dicir, efectivamente, isto desde ese ano se está utilizando como dominio público, como beiras rúas. Claro, pero nos non damos, o Concello de Fene, o Pleno do Concello non acredita a titularidade das propiedades. Ora, para o xuiz é suficiente prova para determinar que iso é un terreo de dominio público. É aquel feito que aparece nese expediente, que non se atopou no seu momento porque eran unhas obras do POS de unhas urbanizacións da Avenida de Conces e posteriormente se atopa. É por iso, pero a nós eso nos dá capacidade para dicir, non, tranquilos, isto xa é do Concello, xa sabemos que... Non. Iso é unha prova de que iso se urbanizou con diñeiro público no seu momento. E non existiu oposición de ninguén. Eso sí, eso é que acredita esa documentación. Ora, porque nós con eso temos capacidade de decidir que iso é público, porque fora urbanizado no seu día. Bueno, dirán vostedes, nós non o consideramos, nós non vimos esa viabilidade, nós non o vimos. Pero vostedes gobernaron aquí, puderon ver antes, porque desde 1975, mire que deu voltas isto. Sí, porque levan esta reclamación en riba da mesa moitos anos, non son 2, nin 3, nin 4, moitos. Sí, bueno, esa sí, pero estaba no arquivo municipal. A documentación, todo estaba no Concello, incluso a licencia de primeira ocupación do 20 de novembro de 1975. Claro, que te podía dar un pouquiño máis de luz, non deu ninguna. E iso me sigue. En definitiva, eu xa sei que o Partido Popular ten que facer oposición, pero a cuestión é que isto empeza a mañarse hoxe. Pasamos a votación. Votos a favor. Abstencións. Queda aprobado. Parte de fiscalización e control, punto número 3, dación de conta das resolucións da Alcaldía dende o número 395/2026 a 536/2026. Punto número 4, mocións urxentes, non hai ningunha presentada. Punto número 5, rogos e preguntas. Comezamos coa contestación das preguntas do pleno anterior.
Boa tarde a todos e a todas. Bueno, pois paso a contestar as preguntas formuladas no pleno do mes pasado referente á área de medio ambiente. A voceira do Partido Popular pois preguntaba por un recordatorio que entrou por rexistro de augas de Galicia, lembrando a obriga de presentar o modelo AU230W de declaración de datos para a cuantificación de perdas en redes de abastecemento. Quería saber por que nos tiñan que recordar esa obriga. Pois é un recordatorio que se envía en automático dentro do funcionamento das administracións públicas, pero que está feito, xa está enviada a información solicitada. Tamén se interesaban sobre unha petición feita polo CPI a Xunqueira para a recollida de voluminosos para levar ao punto limpo. Querían saber se íamos atender a petición, xa foron atendidas e xa foi trasladado todo ao punto limpo en Vilar do Colo. Referente a unha entrada por rexistro notificando da asignación de contenedores, decir que se tramitou esa solicitude de contenedores para o papel cartón e que finalmente se nos foron entregado 4 xaulas que xa temos na nave en San Marcos. Interesábanse finalmente tamén polo novo parque de San Valentín. Querían saber onde se iba a instalar e a canto ascendía o seu importe. Bueno, pois xa temos falado en numerosas ocasións sobre ese parque en comisión. Se vai instalar no patio do CPI a Xunqueira. Comentei na última comisión precisamente que xa foi acondicionado o chan e que nas vindeiras semanas que vai instalarse xa o céspede e os elementos. O importe ascende a 14.411,10 céntimos. E pola miña banda, pois nada máis. Ola, boa tarde a todas e todos. Bueno, vou contestar primeiramente as preguntas que me facían dende o Partido Socialista. Preguntaban polo período medio de pago a final do cuarto trimestre. O período medio de pago é de 56,63 días. Eu o digo aquí, pero bueno, unha documentación que xa teñen vostedes dende a comisión do 23 de febreiro. En canto tamén unha pregunta pola factura do Perlío, do Campo dos Pinares, unha factura de electricidade. O problema ben, solicitaron que se lles pagara esa factura, como se fai habitualmente, pero fixeron un cambio de contrato na factura con outra suministradora. Entón, claro, ao Concello chegou eso con outra suministradora e se lles consultou se había algún erro ou que pasaba porque acababan de cambiar. Tardaron un pouco en dar as aclaracións, pero, bueno, xa está aclarado que fixeron un cambio para a mellora de tarifa e xa está abonado. E por parte do Partido Popular preguntaban polo tema da reclamación da Avenida de Naturais, unhas débedas, alarmismos, para cometer unhas obras e tal. Todos os meses meten no Concello pola cuota de participación o que ten que pagar o Concello e se corresponde derrama ou non. En este caso, hai un par de obras que están executando, que é a adaptación do ascensor á normativa e derrama por outras reparacións no edificio. E en canto ás cuantías que reclaman, o poden ver nas propostas de alcaldía que se lles envían despois de cada xunta de goberno local. Aí teñen todas as cuantías que se reclama por parte da comunidade do Concello. Varían dependendo de si se paga algunha derrama ou non, pero teñen toda a información vostedes. Ola, boa tarde. Bueno, pois, en canto aos rogos e as preguntas ao Departamento de Servicios por parte do Partido Popular, rogaba a reposición das bandeiras do Xulgado de Paz, decir que xa están colocadas. Solicitaba tamén ou rogaba o rebacheo de diferentes zonas do Concello, decir que xa se comezou o acondicionamento e a rehabilitación de algunhas desas zonas, como por exemplo a Estrada da Loira, e que está planificado seguir ao longo de todo o ano con estas rehabilitacións e con estes acondicionamentos por todas as parroquias. Falaba tamén dun arranxo dun columbio no Parque de San Valentín, comentar que xa está arranxado, e había 2 solicitudes de espellos que xa están tramitadas, estamos a expensas de que chegue o material, esperemos que ao longo deste mes xa queden colocados.
E despois outra pregunta era se se tomarán medidas contra o skate do Parque Castelao. Bueno, aquí hai que decir que xa estaba leirado, que era un dos problemas do skate, pero aparte, bueno, non era funcional como o propósito que tiña, non? Entonces, bueno, se tomou a decisión pois de tapar ese burato e de facer pois unha zona de lecer con bancos, sardiñeiras e demais. Preguntaba tamén polo racheo da Costa Lagarteira, decir que, bueno, que xa está feito a Costa Lagarteira e Covelo. Falaba tamén dunha reclamación dun veciño de Barallobre polo asfaltado da Volta ao Ramo. Bueno, aquí hai que decir que é unha estrada que está de formigón e é moi estreita, entón, bueno, sí que é certo que estamos mirando cal é a mellor opción porque a maquinaria para aglomerar ali está complicado, entonces, bueno, estamos valorando cal é a mellor forma de actuar ali. Comentaba tamén unha queixa dun veciño para reparar a beirarrúa da Avenida das Pías número 8, comentar que xa está reparada, e preguntaba tamén por que se retiraba a terraza da Praza Verde. Bueno, pois nos creemos que é responsable, unha vez que se ten pensado unha actuación e contratado unha actuación para unha praza pública, pois facer toda a praza. O día de mañá, por inclemencias do tempo ou porque os propietarios deciden abandonar o bar e retirar a terraza, que quedar ali un anaco sin facer, pois non nos parecía o axeitado. Fíxose fíxose a acondicionamento da praza e volveron a montar a terraza sin ningún tipo de problema. E aquí xa aproveito tamén para contestar a do Partido Socialista, do malestar polos veciños. Bueno, nos a verdade é que cando nos puxemos en contacto coa empresa para facer a obra, pois xa nos garantizaba que iba a ser por tramos para intentar minimizar os posibles perxuicios aos negocios e á veciñanza, non? Entón, bueno, así queda. Paso xa tamén agora xa cos de PSOE. Preguntaba que por que sigo o material encofrado, o sea, o material do encofrado na arqueta, ali na Rúa San Salvador. Bueno, ten que fraguar o formigón. Unha vez que se bota, ten que estar varios días ata que finalmente fragua e pódese quitar ese encofrado, non? Falaba tamén dunha entrada por rexistro 6 de marzo solicitando uns contenedores do Valeloiro. Bueno, hai que decir que xa está formigonado ali para a base dos contenedores e entre hoxe e mañá seguramente xa queden os contenedores colocados. Tamén preguntaba por un escrito de marzo por unha reclamación da revolta. Isto coincide con un día que houbo de moito temporal, que houbo unha tormenta aquí moi preto da zona de Orre e da Revolta, e houve unha reparación grande de alumeado onde se estropearon entre 20 e 30 luminarias, non? Entón, se houve que proceder á reparación, á súa reposición. Pregunta tamén polo reembolso dunhas facturas do Kia. Bueno, aquí houve un pequeno erro no cal, unha vez vencido xa o renting, o prazo do renting, se seguiron pagando facturas por 3 meses, entón, bueno, foron devoltas, non, pola propia empresa. Entón, xa está solventado. Preguntaba tamén, bueno, por cando se vai a mañar a Lagarteira e como. Bueno, pois xa se fixo e foi pois cun acondicionamento de aglomerado para reparar as fochancas que había. Rogaba tamén a revisión de todos os parques e, bueno, e xa aproveito para comentar do Parque Castelao, no cal xa tamén se está facendo unha reposición de alumeado e se está pois acometendo a obra xa do que era o burato do skate para tapalo, non? E por último preguntaba tamén pola pasarela de San Valentín. Bueno, xa dixen en comisión que, bueno, que despois de falar co director de Costas, pois houve un compromiso directo coa alcaldesa pola súa parte de, bueno, quitar as pasarelas de acceso e de repoñer as barandas que estaban en mal estado,
E nos, pola nosa parte, pois, procederíamos a facer os desbroces e a renovación das tabas do paseo, non? Entón, bueno, estamos esperando xa que se executen eses traballos para comenzarnos. E pola miña banda, creo que nada máis. Bueno, en canto ás preguntas que fixeron en relación ás queixas do SAF, eu teño que indicar que todas elas, fundamentalmente, son queixas que entran por registro porque se indica así ás persoas cando trasladan as súas molestias ás usuarias de que teñen diferente tipo de problemas, expresamente se lles indica que se reflitan así porque é a forma de poder facer un seguimento exhaustivo e incluso, como se fixo no anterior contrato, xerar unhas penalidades sobre a empresa correspondente no caso de que non corrixa se se consideran faltas graves, non? En canto á tardanza, que xa o expliquei na comisión anterior, porque se tardan 2 anos e 1 ano en dar conta dun SAF básico, porque o SAF básico é o segundo, o primeiro é o SAF de dependencia. O SAF básico ten un baremo onde se ten en conta a economía da persoa, o seu estado de dependencia, de saúde, de necesidade, etc. Entón, pois efectivamente, hai casos que se tardan, pero, bueno, como dixe no pleno anterior, tardan máis a Xunta en dar os grados de dependencia que o Concello en dar o SAF básico, que, como di a súa propia palabra, é así, non? É básico. En canto ás queixas á Valedora do Pobo por expedientes urbanísticos, o mellor que poden facer, porque eu creo que non debo facer o traballo da oposición, é dirixirse ao Departamento de Urbanismo, de Disciplina, e ver aí toda a documentación, porque son expedientes longos, tediosos, donde hai queixas cruzadas e onde os expedientes están no Concello, que se dilatan no tempo e a propia Valedora do Pobo a veces incluso erra no sentido dos prazos que nos dá a propia administración, non? Como, por exemplo, na xestión de biomasa, se lle traslada o expediente completo, recoñece que o traballo do Concello está feito, pero non recorde que hai que recordarlle ao veciño que ten que manter a finca. Cando é rústica e ten ata o 31 de maio para cortala. É dicir, bueno, aí son procedementos que están aí e que efectivamente a Valadoría do Pobo atende e que traslada ao Concello, pero que o Concello contesta administrativa e burocráticamente como ten que ser, porque os expedientes están aí, igual que os expedientes de urbanismo que se mencionan aquí nas preguntas do pleno anterior. E ademais son poucos e recorrentes, porque se enquistan entre colindantes, non? Preguntaron tamén pola subvención do Pexón, pois é a mesma dende o ano 2008, exactamente, dende que se pideu daquela para o plan xeral de 2010 que se adxudicou aquí, que despois se deixou sin efecto polos cambios legislativos e que agora vamos proceder a licitar novamente, e a subvención son 28.340,93 en 3 veces, aprobación inicial, aprobación provisional e aprobación definitiva, con ese reparto. Porque quero recordar que o 40% desta subvención xa foi gastado co primer contrato que se elaborara alá polo ano 2010 e que a Xunta non nos amplía a pesar dos anos que leva isto parado. Preguntaban tamén por o problema de acceso a Conces, pois é un problema de acceso dunha parcela privada cunha estrada autonómica onde o Concello non temos realmente máis capacidade que a do asesoramento, ou a axuda á veciñanza de como está aquelo. E pola miña parte, nada máis. Había unha pregunta sobre un rexistro do Ministerio de Igualdade
pois aí alegaron que había un erro, que as actividades presentadas para xustificar a subvención do Pacto de Estado non eran subvencionables, polo tanto que teríamos que xustificar con outras actividades. As actividades incluídas que se xustificaron foron un taller de defensa persoal para mulleres e nenas como actividade de prevención orientada a que as mulleres aprendan a defenderse ante unha posible agresión e a celebración dunha xornada do 8M como actividade divulgativa e preventiva no campo da prevención de violencia. Estas dúas actividades sí foron subvencionadas no ano anterior, polo tanto pedimos un pouco máis de información. O que chegaron a decir que próximamente darían algo máis de información porque cambiaran a forma de actuar e agora o levaba unha empresa e que, polo tanto, estamos todavía á espera de aclaración, sobre todo porque nos anos anteriores sí que valía xustificación. Pasamos ao punto número 5, rogos e preguntas, Partido Popular. Si antes de pasar a este punto da orden do día, podemos entender que ustedes contesten un mes despois, pero lle rogaríamos que contestaran. Entón, lle vou a formular unhas preguntas que quedaron do pleno anterior, nos la contestan e xa lle formulamos as seguintes. Mira, eu entendo moi ben o que di o concelleiro sobre a labor da oposición e creo que o estamos facendo bastante ben. A nosa función é fiscalizar ao goberno e facerlle as preguntas e a súa contestar. E se usted diga, vayan ustedes á Oficina de Urbanismo, mira, queremos que nos conteste a queixa presentada, porque aparte dun expediente moi concreto, non de biomasa, presentada ante a Valedora do Pobo por unha veciña en relación coa execución da reposición da legalidade en Avenida do Mar. Eso nos gustaría que o contestase. E o debe usted contestar, porque non creo que haxa moitos escritos en relación con ese momento, sei que é máis fácil tal. Despois tamén nos gustaría que nos contestase sobre un rexistro de entrada. Solicita documento, o Ministerio do Interior solicita o 11 de marzo documento orixinal para cotexo expedicións das tarxetas de estacionamento. Queremos preguntar que pasou, igual é algo unha animidade, pero queremos que nos contesten. Preguntamos no anterior. E tamén queremos que nos contesten por esa notificación do día 17 de marzo tamén, unha acta de infracción, unha sanción na orden social que remita a Xunta de Galicia a este Concello. E tamén queremos que nos conteste sobre ese rexistro de entrada que se preguntaba por unha desviación de poder en resolucións e actos administrativos do expediente incoado contra a comunidade da Avenida do Mar número 1. O da Avenida do Mar é todo o mesmo. Van ao urbanismo e o miran. É unha denuncia dunhos veciños dun edificio porque un veciño fixo unha obra e os outros veciños o denuncian. E están aí, peterreados. Van ao urbanismo e miran. Que queren que lles conte aquí no pleno que un denunciou porque un fixo unha chimenea sin licencia e o Concello abreu... Vai, que é absurdo. É absurdo. O Concello toma as medidas administrativas de abrir o expediente urbanístico e dá, efectivamente, a información á Valedora do Pobo cando a pide. Hai un expediente urbanístico aberto como hai moitos máis de infraccións urbanísticas. E eu creo que o pleno non é o sitio de poñernos a falar de infraccións urbanísticas de particulares. Ustedes poderán preguntar o que queiran, pero tamén creo que non debo responder esas cuestións que son expedientes urbanísticos que teñen dereito e acceso a eles, poden ilos ver, é o que me refiro. Queren saber? Van ali o ven. Eu creo que o pleno non é o sitio que o concelleiro de urbanismo ten que falar das casuísticas dos expedientes urbanísticos. Outra cousa é que se arquivaran, que non se trataran como pasaba en outras épocas, que nin se miraban os expedientes urbanísticos, ou os de malezas, que estaban aí nunha pila. É certo. Sí, é certo. Eso era así. Me encontrei con 177 expedientes de malezas sin tratar. Claro, e de urbanismo, outros cuantos. E se tratan. Pero, eu creo que o lóxico é que se mire e que se tome medidas. Vostedes poden reclamar que se tome medidas e que se agilice a disciplina urbanística. Me parece correcto. Ahora, que pregunten por expedientes concretos, eu non lle vou dar datos de persoas no pleno. Non lle vou dar. Claro, pois é do que podemos falar. Porque se hai unha denuncia entre uns veciños e outros veciños, pois miren o expediente. En canto á tarxeta de estacionamento, podo dicir o mismo. O Ministerio o que pide é pregunta sobre un particular se hai unha falsificación. Claro, pero vostedes creen que eu teño que poñerme a falar aquí se vostedes teñen acceso a esta información. Claro, é unha irregularidade un particular.
E nos preguntan ao Concello se temos controlada esta tarxeta de estacionamento. Bueno, en fin. E a segunda cuestión que me preguntan é o mismo co da Avenida do Mar. É a mesma, está todo no mesmo expediente de desviación de non sei que. É todo o mesmo expediente. Pero, por favor, eu o que lles digo é collan o expediente e o miran. Porque está todo contido ali. O que non ten sentido que vir ao pleno a falar das denuncias cruzadas entre veciños do mesmo edificio. Que é do que se fala aí. E lles falta outro. Preguntaron por outro máis. E eu creo que é de sobras coñecido que pode existir denuncias entre veciños. E vostedes teñen todo o dereito do mundo, todo o dereito do mundo a ter esa información. Pero eu tamén teño todo o dereito do mundo a non vir ao pleno a falar das denuncias entre veciños. Que estamos tomando medidas, sí. Están aí os expedientes para ver. Eu digo, hai sanciones, sí. Poden mirar os expedientes. Se sancionan ou non, dependendo das casuísticas. Hai algunhas obras que son legalizables. E se mete a legalización, coa correspondente sanción por facer obras sin título habilitante. E outras non, reposición da legalidade e andando. E iso se está facendo. E además non caducan, son expedientes que non caducan, porque se caducan se reactivan, porque están suficientemente, caducan e se reactivan, porque están suficientemente vivos entre eles para que estén vivos os expedientes. Por iso, ese tipo de cuestións, vostedes poden preguntar no pleno, sí, e eu non las vou contestar, sinceramente, é que non é obxecto do pleno falar de denuncias entre particulares, que además teñen acceso a información. Vostedes teñen acceso a información, vía ir por urbanismo, vía por escrito en 5 días, saben, non de sobra, non lle vou explicar eu hoxe aquí. Por iso que fagan preguntas deste tipo, a mí, dame igual, pero se poden facer as preguntas que queiran. Eu non lle las vou responder porque non corresponde a respondelas. Pero claro, é que esa tampouco pode contestar. Sí, non, esa vou a contestar, pero que esa podella contestar porque é unha reiteración, é que é a mesma do control horario da outra vez. Están preguntando pola mesma. Están preguntando pola mesma cousa que xa preguntaron. E é unha resolución na que se nos sanciona, se fai unha proposta de 750 euros de multa ao Concello de sanción e se fai unha proposta, pero isto xa o dixemos, de 450 e ora chega firme ao Concello para contra a presente eso, que podemos presentar non sei quantas cousas, contra a presente resolución. E supoño que xa estará hasta pagada. E era a control horario famosa que unha traballadora dixo que como non se lle controlaba o horario presentou unha protesta na Inspección de Traballo e de aí ven esta cuestión. Pero isto xa lle contestamos 2 veces. Xa o preguntaron e xa lle contestamos. Incluso doulle a copia, se a quere, doulle a copia. No, moitas gracias, xa recollerei o arriba. No, eu non a interrumpín, ese é facer o seu traballo. Pedir os papéis e facer o seu traballo. E vostede podría decir, teñen que ter control horario, pero preguntarme por isto 3 veces, e eu que non ten sentido, cando vostedes teñen acceso a esta información. Partido Popular. Bueno, pois falando de documentación, no anterior pleno se lle solicitou ao Goberno que se nos remitira a copia da factura do saneamento no camiño de Santa Ana, a día de hoxe non se nos remitiu. Entonces, nos rogaríamos que se nos remitise. Respecto ás preguntas que ten que facer a oposición, son similares ás que facían vostedes. Eu creo que quería rogarlles que se mantiveran na súa posición, que é o de Goberno, con todo o que lo leva e con todo o que lo non conleva. Ustedes, por outra parte, chámame moito a atención cando din vostedes, isto xa se deu conta, decía antes a Conselleira de Medio Ambiente, na anterior comisión. Señores, a anterior comisión fai unha semana. Estas preguntas son de fai un mes. Por favor, un pouco de decoro e de respeto. Despois, nos gustaría tamén
que cando ustedes vayan amañando algo, porque os permite a lei, bueno, que sí, que nos vemos, por exemplo, as bandeiras cambiaros o luns, o sea, a 4 días do pleno, e nos parece todo moi perfecto. Nos facemos preguntas do que vemos no rexistro. Vale? Nos non temos que vir aquí a petar a cada tal, e ustedes nos deben de contestar, e teñen un mes para contestar, o que chama poderosamente a atención que ustedes se saltan o que lles interesa. Vale? Si nos vemos esta sanción, non sabemos se é a mesma ou se é outra. Non sabemos se é do control horario ou se é vulneración de dereitos fundamentales dos traballadores do Concello de Fene, porque sinceramente pode ser. Como non o sabemos, que aquí non pon sanción polo control horario, non pon comunicación da multa, nos lle facemos este escrito e usted, tranquilamente, pode contestar e esta é a mesma, é a sanción firme por tal. Nos non vemos eso. E lle facemos a pregunta no pleno de abril, fai un mes. O que sí que nos gustaría, e volvemos a preguntar con independencia de que nós consultemos ou non ese expediente, é se ese escrito do 16 de marzo do ano 2011, onde fala de desviación de poder en resolucións e actos administrativos do expediente incoado contra a Comunidade da Avenida do Mar número 1, si se refire esa desviación de poder a este goberno. Esa é a primeira pregunta que lle facemos. Despois, con respecto ás preguntas, e xa continuamos, queríamos trasladarlle unha serie de notificacións que entran por rexistro en relación remisións á valedora do pobo en relación co servicio de axuda no fogar. Existen reclamacións directamente que entran desde a servicios sociais e existen reclamacións que remite a valedora do pobo. Nos xa creo que lle preguntamos infinidade de veces que teñe pensado como concelleiro de servicios sociais, como goberno, alcaldesa, xa, que ten pensado para solucionar este asunto? Porque, mire, está moi ben decir que a Xunta é moi mala. A Xunta é malísima, a Xunta foi fatal, fatal. A hoguera coa Xunta. Pero que ustedes teñen unha competencia, e é municipal, e é unha competencia de otorgar o servicio básico, e teñen unha lista de espera que non dan arranxado. Que usted diga, e que tarda non sei cantos meses a Xunta tal, vale, a hoguera con ela, non a votamos, vostedes xa non a van a votar, que non o vote nadie, que entren vostedes a solucionalo, pero se son incapaces de xestionar aquí un servicio, que medidas van a tomar? Porque isto cada vez vai peor, a Xunta é malísima, e realmente eu considero que usted cada vez que ten que dar a resposta, bueno, eu e todo o mundo que os coita e os que veñen a facerles aquí algunha pregunta a vostedes, usted non quere xestionar. Queren facer política, falar de Palestina, falar de tal. Que solucións van a tomar vostedes en servicios sociais? Porque non vai a mellor, vai a peor, cada vez a peor. E non nos digan ustedes que nos inventamos as reclamacións que existen. Contra a empresa, acaban de chegar e xa existen reclamacións contra a empresa encargada de servicios, contra a adjudicación da hora, contra os cambios de adjudicacións de horas. Hombre, e non son as mesmas persoas, son persoas distintas. Que solución van a buscar? E non vale patada para arriba a Xunta de Galicia. A Xunta de Galicia a la hoguera. Pero ustedes teñen unha competencia e teñen que xestionala. Como a xestionar, como di moi ben vostedes, antes de que vostedes, bueno, que xa levan bastantes anos e cada vez vai a peor, houve outra xente e isto non había. Queremos preguntarlle bueno, tamén en relación co facerlles outro rogo, con relación das derramas e con relación das cuotas ordinarias que reclaman as comunidades de propietarios. Nos preguntamos por rexistros do 6 de marzo, do 10 de marzo. E si é certo que, como decía o concelleiro de Facenda, miren as xuntas de goberno, é que xa as miramos, e xa vimos que estas que preguntamos en marzo as pagaron vostedes fai un xoves, xa un mes e pico despois. Entonces, por favor, non veñan aquí cosa chulería. O 11 de marzo hai uns señores que din, págueme lo que me deben, porque ustedes están obligados, e tardan un mes e pico. Entonces, teña un pouco de prudencia e diga, non, xa está pagada, xa non sei que, xa non sei canto. Queremos trasladarlle a solicitude do condicionamento do Camiños e Terreos a veciña que solicita que se amañe o problema do auga que se filtra e que é un problema polo cual o camiño se desfai
que se apertura coas choivas. Non podemos saber exactamente onde está, pero o escrito ten data de entrada 5 de abril de 2026 e agora é as 22:14. Nos gustaría preguntarlle se esta solicitude se atendeu, se se vai atender, como está ese asunto, non? Despois, queríamos preguntarlle por a tramitación de reclamación, e isto sí que é algo moi concreto, de estabilidade dos horarios e do personal de servicio de axuda no fogar, que vemos bastantes reclamacións. Preguntarlle se existe, porque as horas están axudicadas, porque existe este cambio e se se produce en máis ocasións. Despois, tamén queremos preguntarlle por un requerimento que se solicita por parte da Xunta de Galicia en relación coa solicitude do programa de Galicia FEDER. Se xa está solucionado ou se se vai a solucionar e en que se trata ese requerimento de subsanación de deficiencias. Tamén queríamos preguntarlle por esa comunicación que nos envía a Xunta de Galicia sobre as obrigas de materia de recollidas separadas de biorresiduos, se é unha información para que teñamos ou se é algo en concreto que se refire ao Concello de Fene, non? Se estamos facendo algo mal ou unha información xeral que se está a dar en todos os concellos. Despois, tamén queremos trasladarlle a solicitude da Comunidade de Propietarios dos soportais da Avenida de Conces, no que lle solicitan que se retiren os conos para que se poida aparcar na zona da comunidade. Vemos tamén aquí unha solicitude dunha veciña que solicita que se obriga a apertura do camiño respoñendo ao seu estado orixinal e do 8 de abril de 2026 ás 10:25 da mañá. Eu creo que pode estar esta pregunta pola persona pola zona de Conces, esta solicitude. É do 8 de abril de 2026, me imagino que a día de hoxe xa terán ustedes máis que solucionada e mirada. Non sei por que poñen esa cara. Se a oposición ten que mirar o rexistro de entrada, ustedes xa os terán mallado. Disculpe un segundo, porque non a entendíamos, como estaba tosendo e tal, non a entendíamos, e por eso poñíamos estas caras. Porque se tampouco agora, madre mía, non a estábamos entendendo, simplemente era eso. Pois se di, disculpe, pode repetir usted a pregunta. Non, que se di, disculpe, pode usted repetir a pregunta. Mire, volven outra vez as queixas a entrar por rexistro de un gimnasio por tema de ruídos e de vibracións. Este tema non está solucionado xa. Despois, tamén queríamos preguntarlles, bueno, a noso entender creemos que está máis que solucionado. Un veciño que lle traslada unha suxerencia, unha queixa, que lle di que no aparcamento vallado da Rúa Santiago existe unha fochanca na súa entrada onde algúns coches tocan os baixos e solicita que se proceda a súa reparación. Bueno, todos somos conscientes que isto se trata dunha propiedade privada, pero non sei se está próxima a unha construción, al Imperlío, non sei se se vai a construir ou non, e non sei se vai a atender esta queixa. Tamén trasladarlles a solicitude dunha veciña que considera que é necesaria unha sinal de tráfico para limitar o paso de camións grandes e pesados no camiño das Cerdeiras e Maniños, na Estrada do Seixo, e se se vai a solicitar. Tamén queríamos preguntarlle, que fai máis dun ano ou varias veces, bueno, eu creo que un ano por aí, pero que tamén yo reiteramos, se xa requeriron a Xunta de Galicia para que na Avenida Marqués de Figueroa, a altura onde está o Bar Canosa, ora a Rúa Montero, Antonia Montero, é unha rúa de saída, non de entrada, pero na vía principal, na estrada que vai a Ares Mugardos, existe unha flecha que pon á dereita e
si requeriron a Xunta de Galicia para que proceda a retirar eso, porque pode levar a confusión. Con a persona se meta, xa se topa de frente coa señal de prohibido, non? Tamén preguntarlle se xa se atendeu a unha queixa que se presenta por parte da Comunidade de Propietarios da Rúa da Fraga, número 17, no que lles di que están tendo problemas cunha planta redadeira que se encontra na casa colindante o edificio. Tamén a mesma Comunidade de Propietarios lle solicita que se repoña un volardo metálico que se retirou cando se amañou a Rúa da Fraga. Tamén preguntar se xa se repuxo ou se se vai repoñer. Preguntarlle á señora alcaldesa si xa tuvo unha reunión con un veciño que lla solicita o día 16 de abril para tratar o arranxo do alumeado do camiño da Trabanca e, en caso de ser positiva, que nos diga a data na que se reuniu con este veciño. Tamén preguntarlle si xa revisaron o funcionamento para que deixe parpadear unha farola en Camiño de Bullos. Preguntarlle en que consiste pois un requerimento requerimento non, unha notificación que chegou da Xunta de Galicia, si, é un requerimento, non? En relación coa dinamización e capacitación para crear unha comunidade enerxética local. Que programa este, que si solicitámonos algo, o sea, que nos explique un pouco en que consiste este asunto. Tamén trasladarlle, preguntarlle en relación cos semáforos que hai na avenida Marqués de Figueroa. Xa vai casi 2 meses ou 3 que ustedes dixeron que non os van a reparar porque os iban a sustituir en unha comisión, pero é que isto teñen que buscarlle ustedes unha solución, un rogo que lle facemos, non nos poden ter como tuveron os veciños no cruce do Concello de Fene. Un deles dá acceso xa non solamente a un banco, a unha panadería no centro de Perlío, que dá acceso á farmacia, e é gravísimo. E o outro é o que está en ese cruce que vai para Tellerías, para, Ares, donde está, e tamén para as Casas Verdes. E esos están parpadeando e van a buscar algunha solución ao respecto. Por lo menos, inda que seña temporal, ou cando teñen vostedes previsto a sustitución dese semáforo da farmacia de Perlío, que é totalmente necesario, donde cruzan moitísimos nenos a hora da escola e cada hora da salida, e aparte xente maior, veciños, e que xa vai 2 meses que leva sin funcionar, non? Tamén preguntarle se xa procederon á limpeza do camiño de Chamoso Alto e se procederon xa tamén o amaño do alumeado. Esta é unha queixa que entra dun veciño 27 de abril. Despois tamén vemos outra reclamación de Grupo Naturgy en situación de recoñecemento extrajudicial. Nos decía antes o concelleiro de Facenda que non era nada alarmante, pero volvemos a ver outra vez por rexistro de entrada e nos gustaría que nos explicara por que se produce esta reclamación, non? Tamén queremos que nos contesten ou que nos informen sobre un escrito que entra o 28 de abril da Diputación Provincial da Coruña, no que solicita un informe sobre a previsible utilidade da adxudicación de bens a favor do Concello. Tamén queremos preguntarlle por unha notificación que entrou pola Dirección de Comunicación Única que debe de ser unha solicitude, non? Entendemos que será isto, se usted non lo pode aclarar, debe ser un veciño que solicita instalacións de cámaras de videovigilancia, se non lo poden confirmar, ou se é algo que vai instalar o Concello, ou que nos informen ao respecto.
Na Rúa da Calzada, tamén preguntarlle sobre unha fochanca que se denuncia a súa existencia o día 4 de maio de 2026, se a van a amañar. Uns veciños que solicitan o día 5 de maio unha placa onde consta a dirección da súa rúa, se a van a poñer. Queríamos preguntarlle tamén pola execución de unha sentencia que foi comunicada hoxe, onde se solicita o certificado de conta bancaria e é unha remisión de Augas de Galicia. Tamén queremos preguntarlle sobre esa resolución sobre a praga da couza guatemalteca, unha notificación que chegou onte da Xunta de Galicia, en que consiste. Tamén queremos preguntarlle por que Augas de Galicia solicita unha relación de facturación en conformidade europeos ao saldo de onte. E despois tamén queremos preguntarlle por unha acta de unhas alegacións que se presentan por parte da empresa Viacua a unha acta emitida pola Consellería de Sanidade realizada a inspección de instalación do abastecemento de auga e consumo. Preguntarlles que acta, en que consiste, por que a empresa Viacua se ve obligada a presentar esas alegacións. Día de hoxe, volvemos a ver outra queixa tamén de servicios da prestación de servicios de axudas no fogar pola prestación do servicio, pola mala prestación do servicio, esa é do día de onte. Queríamos preguntarlle tamén por que está a funcionar o trator antiquísimo que existe neste concello, un de que de color vermello, por onde está a traballar o trator máis moderno, ou se está estropeado, que nos pasen algunha información. Tamén queríamos trasladarlle, non porque serán ustedes conocedores, pero que teñen pensado facer coa Rúa Tellerías, que está feita un desastre, sobre todo á altura do Restaurante Mundial pola parte do Restaurante Mundial, pero pola parte de Tellerías. Ali está totalmente destrozado. Preguntarlles tamén por que asfaltaron diante de Bodegas Barral, que sentido ten ese asfalto que fixeron ali, e, cal é a finalidade. Despois tamén queríamos preguntarlle por un informe, unha resolución da alcaldía en relación con un contrato menor. A resolución da alcaldía é o decreto 462/2026. Esta adxudicación dun contrato menor de servicios de difusión de contidos en relación cos medios de comunicación do Concello de Fene. E en relación con este expediente de contratación menor do Servicio de Comunicación Institucional, non que consta unha adxudicación a favor da empresa ITEM AGSL por un importe de 14.229,60 IVA incluído, e tendo en conta este informe desfavorable emitido pola Secretaría Municipal, nos queremos facerlle as seguintes preguntas, non? Que razón xustifican a utilización da figura do contrato menor para un servicio que, segundo o propio informe de Secretaría, responde a unha necesidade periódica e continuada? Preguntarlle ao Goberno Municipal se considera que este contrato cumple co disposto na Lei de Contratos do Sector Público en relación coa provisión de fraccionamento contratual. Por que motivo se decidiu continuar coa tramitación e a adxudicación do contrato pese a informe desfavorable da Secretaría Municipal? E tamén preguntarlles, por último, en relación a este asunto, se existe algún informe xurídico alternativo que contradiga
matice o criterio de secretaría. Tamén queríamos preguntarlle, ahora que levamos, bueno, que usted, señora alcaldesa, vai a facer un ano de goberno, se usted é coñecedora de como lle chaman os seus compañeiros o alcalde de Vigo. Non é usted coñecedora. Mire, lle chaman o alcalde leñador. O BNG de Vigo chamanlle o alcalde leñador. Ustedes, a un compañeiro do Partido Popular, por cortar un árbol na pista polideportiva de Fene, onde está a Casa de Cultura, lle chamaban a motoserra do PP. Señora alcaldesa, gustaríame preguntarlle cantos árboles leva usted cortados dende que tomou posesión deste cargo. Tamén me gustaría preguntarlle cantos árboles ou especies vexetais repuxo desde a súa incorporación como alcaldesa. E se usted ten a ben decidir o mote que lle quedará polo seu paso neste goberno en relación coa eliminación e extensión dos árbores do noso concello. Partido Socialista. Ben, nosotros vamos a empezar tamén por unha repregunta dunha pregunta que fixemos no pleno de abril, porque falábamos dun problema de acceso a unhas vivendas en Conces que, según nos explicaron os veciños, houbera unha reunión entre os veciños e o concelleiro Polo, e Polo se comprometera a, según din estes veciños, a facer un estudo técnico sobre a posibilidade deses accesos. E agora o concelleiro di que este é unha parcela privada e que o Concello aí o único que pode facer é dar asesoramento. A miña repregunta é saber se se está dando este asesoramento, en que condicións, baixo que circunstancias. Para empezar as preguntas do pleno de hoxe, unha vez máis coincidimos coa vicevoceira do Grupo Popular, volvemos a traer de novo o tema do SAF, do Servizo de Axuda no Fogar. Segundo nos trasladan varios usuarios e usuarias, ademais das queixas que vemos por rexistro, tamén recibimos queixas de persoas que se achegaron a nós para comentarnos o deficiente servizo que está tendo esta nova empresa. Non sei se vostedes son sabedores, imagino que sí, espero que sí, que hai retrasos no cobro das facturas de hai máis dun ano. Os usuarios non están pagando o servizo desde hai máis dun ano. Sabemos un caso en concreto dunha persoa que lle pasaron o 29 de abril un recibo de febreiro de 2025. Cando solicitan explicacións á empresa, a empresa di que a culpa é do Concello, que o Concello funciona mal, que é así, que non teñen nada que facer, que vayan protestar ao Concello. Ademais desto, nos comentan varias familias que hai bastante malestar pola falta de estabilidade na atención, no que se refire ao baile de horarios e tamén ao baile de persoas que acoden cada semana a realizar o servizo. Persoas moi maiores en situación de extrema vulnerabilidade que precisan de rutinas e referentes claros para manter o seu equilibrio físico e emocional chegan a ser atendidas por ata 7 persoas distintas nunha mesma semana. 7 persoas distintas e con horarios distintos cada día. E temos exemplos de usuarios que poden verificar que isto é así, que isto é real. Esta é unha situación moi grave e debería ser unha prioridade para este Concello, para este equipo de goberno do BNG e Esquerda Unida. A calidade asistencial é básica porque afecta ao benestar das familias, sobre todo das persoas usuarias, pero tamén das súas familias. Rogamos que fagan un control exhaustivo, unha supervisión e un seguimento do funcionamento do SAF. Tamén queríamos pedir máis supervisión nas obras que se realizan nas estradas.
Non é a primeira vez que traemos este asunto a pleno, estou segura de que non vai ser a última. Non hai máis que ver a Marqués de Figueroa entre o bar Cociña e o Banco Santander, que ali se fixeron unhas obras de reparación, se formigonou e a verdad está cheo de fochancas. Xa o comentamos noutros plenos, como tamén comentamos noutros plenos esta mesma situación na Rúa da Brea en Barallobre. Non sei se teñen pensado facer algo ao respecto. Desde logo, o que hai que ter é moito máis rigor nas obras e coas empresas que cumpran un mínimo de calidade do traballo que fan. Tamén nos trasladan algúns veciños o seu malestar polo estado da limpeza das rúas, especialmente no núcleo urbano de Perlío. Non sei se hai algún problema de limpeza diaria, se hai algún problema de persoal. A nosotros nos chegan queixas de varios veciños nese sentido. Nunha das comisións da semana pasada se nos informou do inicio dunha campaña de sensibilización dirixida ás persoas propietarias de cans para fomentar a recollida dos excrementos. Compartimos plenamente a necesidade de continuar concienciando a cidadanía sobre esta cuestión. Somos sufridores desta cuestión. Non obstante, consideramos que esta problemática ten outro aspecto que se puido ter aproveitado tamén esta campaña para concienciar sobre elo, porque non é só sobre os excrementos dos cans, tamén sobre os ouriños que os cans provocan nos portais, nas portas, nas fachadas, no mobiliario, que ademais de molestias e danos, poden provocar unha situación de insalubridade. Eu non sei se o Concello ten previsto facer algo sobre este aspecto ou ampliar esta campaña tendo en conta tamén esta situación, porque estamos un pouco cansos de ver botellas de auga en ambos lados dos portais para evitar que os cans perxudiquen a pedra destes portais. Volvemos a insistir tamén neste pleno no cumprimento da moción aprobada en maio de 2024 para poñer en valor a cultura urbana e os murais como expresión artística, cultural e turística no Concello de Fene. Entre os acordos aprobados incluíase expresamente o desenvolvemento dunha ruta turística dos murais do municipio, cuestión que 2 anos despois segue sen materializarse. Non obstante, vimos que na página web municipal, en fene.gal, aparece nos banners inferiores un slide promocionando unha suposta ruta dos murais do Perla Mural Fest. Pero unha vez que se clica nese banner, está roto e non dá a ningún sitio. Congratulámonos de que o Concello poña en valor algo que propusemos nosotros hai 2 anos, aínda que sexa parcialmente, pero pediríamos que arranxe ese banner. Tamén queremos preguntar se efectivamente hai unha ruta turística dos murais, se teñen pensado facer algo, se hai un calendario previsto para a súa posta en marcha. Tamén nos trasladan algúns veciños unha demanda para que se cree unha praza de aparcamento para persoas con discapacidade diante do Gadis da Avenida Naturais, nas inmediacións. Hai moitas persoas con mobilidade reducida que fan a súa compra nese supermercado e non teñen onde estacionar o seu vehículo. Curiosamente, nesa mesma avenida, un pouco máis adiante, diante duns bares, si hai unha praza de mobilidade reducida, pero non diante do supermercado. Pasou máis dun ano desde que neste pleno pedimos que se actuase sobre un galpón que hai na avenida Tarrío, que está medio derruído e que en calquera momento pode caer sobre a beira rúa provocando danos nas persoas ou nos vehículos. Naquel momento se nos dixo que se lles iba a facer un requirimento e queríamos saber se se fixo ou non, porque o galpón sigue na mesma situación. Tamén nos trasladan algúns veciños o malestar pola deficiente situación da rúa tras do Cádabo, con falta de poda dos laranxios e puntos de luz fundidos. Comentan que hai uns días que estiveron ali uns electricistas, pero que non variou nada. Non sei que é o que está a pasar aí nesa rúa.
E, finalmente, tamén nos trasladan algúns veciños a necesidade de limpar a maleza un camiño que vai desde a Rúa Meneiral, bordeando a vía, e vais a ir á Rúa da Estación Antonia Montero, que as silvas están pechando o camiño e case non se pode transitar por ali. Temos fotos, se queredes, podemos pasárbolas para que vexades que efectivamente é intransitable. Tamén tiñamos un tema, unha pregunta que nos trasladaron outros veciños sobre o semáforo de Perlío, que xa preguntou a vicevoceira do Partido Popular, que o semáforo que hai en Perlío diante da farmacia leva sin funcionar desde hai varios meses. Si se vai retirar, pois que se retire, se non, pois que se arranxe. Non sei que é o que teñen pensado facer aí. Contestaremos as preguntas no próximo pleno, así que damos por rematada a sesión. Toñín.